A Ribeira Sacra será escenario da última proba do circuito Trail Galaica 2017. Estamos en Pantón, onde se vai disputar o día 24 a sexta proba do circuito galego de carreiras de montaña, que ten o apoio da Deputación. Se vai poñer non só o valor o deporte, a cultura deportiva, sino tamén se vai poñer algo tan importante como é o territorio, como é a paisaxe, como é a cultura gastronómica e, sobre todo, como é as ribeiras do Miño, a viticultura, a todas aquelas cosas que nos fan diferentes e non xe o destino a Ribeira Sacra. A carreira está no plan, no que se trata, o plan único, onde colabora sempre a Diputación cos concellos. Nós temos que dicir que está ben que seamos unidos sempre a Diputación cos concellos, colaboramos non só nesta cousa, sino que colaboramos en todo o que sea en obras. A proba ten dous percorridos alternativos de 24 ou 16 kilómetros por lugares de gran beleza. Os corredores van a visitar uns paraxes que temos aquí moi fermosos. Vamos a pasar por Piñeiros, Castiñeiros, Ribeiras, a Fervenza da Auga Caída, que é unha das zonas máis visitadas aquí de Pantón. En definitiva, vai ser unha proba preciosa. Aquí estará a meta do trail, no que haberá máis dun cento de participantes. A saída será ás 10 da mañá.